Estamos no Festival do Leite, Colano e máis co Fran de Familia Camaño que veñen de dar o seu concerto aquí, o penúltimo antes de Novedades Carmiña, que está cerrando o festival. Que tal? Que prestouvos? Moitísimo, moitísimo. E habrá que a de xente, bueno, podemos decir aquí o the Master of Puppets. Manuel, aquí está. Tamén temos o Manuel. Prestou ou non, Manuel? Prestou o concerto ou non? Pois sí, contra todo o pronóstico que pensei que iba a estar jodido e tal, cansado. Estuvo moi guai, non sei, xente. A ver, tamén xogamos na casa, pero moi ben, moi ben. Na praia estou tomando sol, miro pras chicas en bañador. Quen diría que algo vai pasar, quen diría que os nazis van chegar. Brillo meu corpo desnudo ao sol, auga salgada de rock and roll. No, no. E ese loiro que erge unha man, Hey Hitler, que carallo fai? Como de na praia está lanzada, a xente non se baña. Surfistas nazis causan terror e veñen a por nós. Surfeando dende as ons, cruces gamatas de Pilapón. No, no. Son máis altos, son máis guapos que a nós, pero sen tabla non teñen valor, non se hai. Na praia está lanzada, a xente non se baña. Surfistas nazis, surfistas nazis. Sí, veñen a por nós, de verdad. Surfistas nazis. Son máis altos, son máis guapos que a nós, pero se tabla non teñen un valor. Na praia causan terror, veñen a por nós, visten Bilabón, e non teñen valor, non teñen non, non teñen non. Que ven agora, Francisco? Ben, e bueno, como estamos no Festival do Leite, estamos a facerlle a todos os grupos preguntas sobre as vacas, sobre o leite, preguntas difíciles e complicadas. Esta xente de Sigüeiro, seguro que... Frades do Concello Gandeiro. Por excelencia, meus abuelos teñen vacas, Pues ben, pues entón vamos. Entón pa ti é difícil, no, para eles as fáciles. Primeiro para esas fáciles. Cantos tetos ten unha vaca? Cantos? Tetos ten unha vaca. 4. 4, ben, 4 tetos. Cantas veces hai que... Ten 4, Cantas veces hai que munxir o día unha vaca? Termomedio, cantas veces se ven? Dúas. Mañán e noite. Mañán e noite, ben. Queres unha difícil, entón? Sí, no, Difícil. Pensades que eu non mirei a Wikipedia, Home, nós témolo todo controlado. Vai unha difícil aquí polo ano. Solta. Para que unha vaca dé o leite máis gordo, que hai que darlle? Erva seca ou erva normal? Do verde ou erva seca? Verde, po leite gordo, ben, están controlados. E veñe xa, para acabar, cantas vacas hai na Galiza? Dous tres cantidades, tres cifras. Hai 1,5 millón de vacas, hai 25.000 vacas ou hai 350.000 vacas? Millón e medio. Non, hai só 350.000. Houbo 1,5 millón. Claro, é que ostras, aquí parece os remedios esta la sal. Decía que no. Ben, pois máis nada, quedades cun temiño vivo de Familia Camaño aquí no Festival do Leite en Belvís. Dios me vaya
medo teu me ve chorar. Non tes nada que perder, só te queda ser un máis neste monte que nos vai parar. E este é o tempo do lobo, é propio pra cambiar a lua cheia esta noite hai que ver. E este é o tempo do lobo, é propio pra cambiar a lua cheia esta noite hai que ver. E hai que ver. Non vou darte de comer, se hai fame ponte a cazar. Non sei como te prender, Dios me vai amasar neste monte que nos vai parar. E este é o tempo do lobo, vamos, é propio pra cambiar a lua cheia esta noite hai que ver. E este é o tempo do lobo, é propio pra cambiar a lua cheia esta noite hai que ver. E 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 xa non penso noutros fomos, outra nena fai-me olvidar. E hai que escoitar cando o sol se pon ao sol. E hai que escoitar cando o sol se pon ao sol. E é a lua quen fala, é quen pide rock and roll. Que escoitar cando o sol se pon ao sol. Hai que escoitar cando o sol se pon ao sol. É a lua quen fala, é quen pide rock and roll. Leite de vaca esta noite con todos vos.